Boas estresadas, esta semana no noso diccionario imos a falar dun palabro que empeza con T, de transversalidade. Como sempre, botamos un ollo á Real Academia Galega. Pero esta palabra non está ni se lle espera, así que nos vamos a outra Real Academia, a Española, en cuya quinta definición nos di que atañe a distintos ámbitos ou disciplinas en lugar de un problema concreto. Nos, concretamente, referímonos a transversalidade ou mainstreaming como o instrumento para integrar a perspectiva de xénero nas políticas públicas e nas accións dende a administración pública. Pero para iso é necesario sempre partir da igualdade de xénero. Segues sen entenderse? Pois ben, imos poñer un exemplo práctico. Agora centrémonos que estamos nun cole. Seguro que escoitaste moitas veces o de que a igualdade ten que ser algo transversal. Pois ben, unha aplicación transversal de igualdade non é facer un mural das mulleres científicas ou facer un manifesto o 8 de marzo. De que vale isto se non nomeamos as mulleres na historia? Ou se dá por sentado cousas porque sí? Poñamos un exemplo común. No Neolítico, sempre estudiamos que a nai, recolectora, se queda no poboado cuidando das crianzas, mentre que o marido, o máis forte, vai de caza, o líder da manada. Unha, unha. Sabíades que está demostrado por varios estudios que as mulleres na prehistoria tamén cazaban? Bueno, pero a arte rupestre, ese sí que fixeron os homes, non? Pois, non. Segundo varios estudos, o 60% da arte rupestre está feita por mulleres, para que vexades a importancia da transversalidade. Ou se chegamos aos libros de matemáticas e atopamos problemas como os marcados roles de xénero, mentre papá vai traballar, mamá vai ao mercado e compra. Esperamos que vos gustase o vídeo e que agora aprenderades a non dar por certo todo o que estudastes e tamén que entendades a importancia da transversalidade, non só nas políticas públicas, sino en outros eidos. Vémonos a semana que ven coa seguinte palabra do noso diccionario. Chao!